tes moi alto como se titula o conto. O rato de campo baixa cidade. Para que Daniela non te escoitou. O rato de campo baixa cidade. Se titula así. Vedes, este é o rato. Que di o rato de campo. Onde vivirá? No campo. No campo. E marcha a cidade. Vamos a ver. E aí pon. Eu também tenho um conto de rato. Aí pon o autor. Pero non se lee moi ben. Eva non sei que... Eva e Pico. Hola, meu papá, Pues sale. Se queres levantar bueno, as flechiñas. No, é igual. Vale. Queres ler ti daquel? Había unha vez un rato de campo que vivía no tronco dunha árbore. Aí está o rato que vivía no campo. Mirada. Quiero un telescopio. A mí me gustan los ratos. É que ten? Oi. Un telescopio volando, ¿ves? Oi, non se pode hacer que non se mueva. Pois depende de como este configurado. Tiene un Cariña, un telescopio. telescopio. Mira, Nerea, non deixas ver a llave. Aquí está la cabeza aquí, que se me cae una. O outro. É onde está subido? Numa cama. Na bola da árbore. O meu papá No pases, caramba. O meu papi corta os árboles. E mira, aí nese burato, aí é onde vivía o rato de campo. Ai, non deixas ver, Sara. Podemos fazer así que interrumpir, que vai poder. Sí, vamos a seguir. Hola. Ai, que lindo. Un poquinho para atrás, Sara. Bueno. Ai, que non acabé de ler. Vivía no tronco dun árbore. Gustáballe o aire limpo da mañá, o son do vento, o bater nas bolas, mirar as estrelas, as nubes, o millo. Gustáballe mirar todo eso. A lúa. Cada noite, antes de dormir, lía e relía un libro de viaxes. Sempre leía o mesmo conto. E falaba de viaxes. A ver, Lara, que queres dicir? Que ten un árbol moi largo. Sí, ten un árbol ben grande. Soña, ole, hombre. Que? Soñaba con lugares extraños. Él estaba contento no campo, pero pensaba: estou un pouco aburrido. O sol sempre sale por detrás daquela montaña e sempre é igual todos os días. E que máis haberá polo mundo? Eu quero ver cousas novas. Eu estaba aburrido, gustaba de moito. Ahora non, ahora era de noite, sí. Ahora están as estrelas. E sempre, todos os días. Ves perfectamente. Sí que ves, Nerea. Todos os días a mesma casa, as mesmas montañas, sempre o mesmo. E estaba un pouco cansado. Así que, un día, púsose roupa limpa, colleu o libro e foi descubrir o mundo. Foi descubrir as cidades. Esta patata é moi larga. Ahora estamos escutando. Foise viaxar ás cidades, porque el vivía no campo. Ai! E marchou. Mira, vai contento ou triste? Vai ben contento. A que sí? Porque vai de viaxe. Porque... O rato de campo andou e andou ata que chegou a unha montaña. Subiu, sí, subiu máis alto o cumio e poido ver unha cidade enorme. Desta montaña veía que se achegara cerca dunha cidade. O rato de campo baixou da montaña, camiñou e camiñou e chegou á cidade. Pero sabedes a cal? Como se chama esa cidade? Tampouco. Non sabemos a que cidade chegou. E o rato tampouco sabe. E di,
Estade atentos ao correo destes días, que recibiredes noticias do rato. O conto vai seguir despois que nos van a mandar algo por correo do rato de campo. É colorín colorado. Vamos a ir al patio. Sí, vamos.